porque en 8 anos de legislatura non se acordou o señor alcalde de que existe Gondomil nin a Pedra da Serpe, e agora de repente puxo un cartel no Becito do Trinque, igual que os bancos novos do Trinque que acaba de poñer no último segundo no centro de Ponteceso. Hai que acordarse de que Ponteceso existe, de que Corme e Aldea existe, de que Gondomil existe, e non só uns días antes das eleccións, senón que hai que acordarse todos os días do ano. Xa vedes que o cartel da Pedra da Serpe é novo do Trinque, aquí nunca houve cartel nin sinalización. A xente pensaba que Gondomil era unha ciudad imaginaria da que falou Eduardo Pondal e que non existía. Pero se vedes, Gondomil ten casas e existe. Non é moi bo o acceso, porque apenas colle un coche e está de cemento. Probablemente este acceso foi feito polos veciños, porque está o cemento, pero isto está todo escachado, isto é de hai 30 anos. E o cartel está precioso. O cartel de Gondomil, se vedes, é moi bonito. Hai que fijarse moito, por aquí debaixo pon Concello de Ponteceso. E a Pedra da Serpe, que está bastante mal indicada, pois ten aquí a ruta xacobea que pasa por aquí, e teñen que estar flipando cando pasan por aquí e ven todos sin aceras, todo escachufao, hai baches, e bueno, a xente que pase por aquí facendo sendeirismo na ruta xacobea ten que alucinar. A Pedra da Serpe, que tiña que estar protegida, aquí está a Serpe, e isto tiña que estar vallado e protegido, porque isto forma parte do noso legado, do noso patrimonio. Isto é patrimonio de toda Galicia, porque isto é moi importante, onde se fusiona o cristianismo e a historia céltica e castrexa, non? Unha serpe nunha pedra e un crucifijo incrustado nunha rocha. Isto tiña que estar protegido, como está protegido o dolmen de Dombate e todo o que é valioso para nós. E Gondomil é valioso para nós. Señor alcalde, hai que asfaltar, e hai que facer aceras, e hai que acordarse de que Gondomil non é un sitio, unha ciudad imaginaria da que falaba Eduardo Pondal. Gondomil existe e está en Corme. Moitas grazas.